Benvidos ao Museo Marco, Fundación Marco. Primeiro, permitidme que presente, porque son concelleira en Vigo, diputada, sabedes que para ser diputada, agora vou dar unha pequena lección, para ser diputada na provincia de Pontevedra hai que ser antes concelleiro ou concelleira en cada un dos concellos, e os concellos elixen os diputados que os representan ali. Ben, pois eu son diputada e levo bueno, estamos creando a área de igualdade que non existía na Diputación de Pontevedra. Leva funcionando 3.000 anos, pero a área de igualdade non existía. Eu estuve na Diputación, na oposición, e iso non se tocaba. E, además, non se pode falar dese tema para que vexades. As mozas, o que nos queda ainda por facer, e os mozos tamén, porque sin vos non podemos facer nada. Ben, pois, estamos na Diputación, tivemos a sorte de que a presidenta é unha muller, e ten que notarse, entón hai que notalo nos feitos. E decidimos empezar a traballar e a visibilizar as mulleres da provincia de Pontevedra. E fixemos un proxecto que foi Violencia Cero, e agora estamos con outro proxecto que é Muller e Cinema. Pensamos que era un proxecto interesante, nos lo presenta a Xisela, parecenos tan interesante que o compramos no minuto cero, porque nos parecía que había moitísimas mulleres totalmente invisibilizadas e que tiñamos a oportunidade de sacalas á luz e que nos mostraran os seus traballos. Por eso, a que hai mulleres van presentar os traballos que a vos. E temos a Marta, a Margarita e a Mar, a que damos a benvida. Eu xa vos deixo, que vai a coller o micrófono un momento a Xisela, e despois Beli os vai contar todo o que vai. Bueno, hola a todos, gracias por vir. Non sei se coñecedes o proxecto, pero antes de que empecen elas, me gustaría contarvos en 2 minutos de que vai. Todo este poliedro de accións que titulamos Cinema e Muller ten varios eixos. O primeiro de todo é un mapeo que un traballo que pon no mapa simultaneamente a todas as realizadoras que atopamos na provincia de Pontevedra. É dicir, empezamos a preguntar a comisarios, directores de festivais, profesores de universidade, foron saindo nomes as propias cineastas, e finalmente demos con unha lista de 70 realizadoras na provincia de Pontevedra. O criterio era ter dirixido como mínimo unha película que tivera unha estrea pública, é dicir, que entran mulleres que traballan no audiovisual, na televisión, na publicidade, no cine, é dicir, quixemos ser inclusivas e aceitar mulleres que traballaran en distintos ámbitos, dende o vértice que é a dirección, realización, por eso dicimos realizadoras, cineastas, directoras, como querades chamalas. Destas 70 mulleres escollimos 10 e fixemos unha película colaborativa na que cada unha destas 10 fixo unha cortometraxe nun espacio de tempo moi breve con unha asignación económica de 1.300 euros, tiveron que arranxarse con 1.300 euros para facer unha película. Por eso a maioría delas fixeron todo dende o principio ata o final, elas coas súas propias mans, é dicir, a cámara, a montaxe, etcétera. E logo, outro dos eixos deste poliedro tamén son a proxección de cine galego. Fixemos 2 sesións de mostra de cinema galego que se pudo ver, ademais, en Pontevedra, no Museo de Pontevedra e tamén aquí en Vigo. Foi a verdade que un recorrido interesante por diversas cineastas a nivel Galicia. E logo, como último, onte presentamos a película colaborativa que hoxe, se dá tempo despois das charlas, gustaríanos mostrarosla, a ver que vos parece esta película que dura 1 hora e que creo que vai ser interesante que a miredes e que ademais é un conxunto de curtas e que de alguna maneira faise entretenida de mirar porque hai moita variedade de discursos, non? E logo estaban as charlas, que aquí están as ponentes, e o concerto o venres ás 9 da tarde na Plaza da Colexiata. Se queredes se podedes vir. Se chove, vinde con paraguas porque imos intentar facelo aínda que chova chispee, pero igual no último momento temos que cancelar. Entón, nada, só quería, se podedes poñer a web, só para mirar como era, por si queredes entrar na web, porque aquí hai todo un traballo tamén de meter todos estes datos que recopilamos, Beli e máis eu, e meterlos na web.
Nese traballo gustaríame, bueno, nunca hai tempo porque estamos falando aquí da invisibilidade das mulleres do cine, pero invisibles tamén son as traballadoras da Deputación, que son as que fan posible este traballo. Lucía estivo aquí con nós todo este tempo, que non sei onde está, porque estará arranxando algunha cousa. Lucía, de verdade que non hai palabras para agradecer todo o traballo que estás a facer. Ás 2 da mañán se fai falta, estamos facéndote unha chamada para arranxar algo. De verdade que detrás de todo isto hai moitísimo esforzo. E logo están os diseñadores da Deputación, que foron os que fixeron posible isto, que mirades, aquí podedes entrar, ven todo o proxecto. Veis, esta película colaborativa, Visións, que colgaremos non agora, dentro de un tempo, para que todos podades mirar. Aquí ven a sinopsis de cada unha delas destas 10 francotiradoras de Pontevedra. Pero logo tamén temos a mostra, mirade, de cinema galego, que foi o que fixemos estes días en Pontevedra e Vigo. E logo, por eso digo, navegade un pouco na web, porque as charlas, que son as que tendes hoxe, tamén aparecen no catálogo. Podedes ir pinchando nas biografías das autoras e tamén tendes a sinopsis do que é a charla que van falar. E logo o concerto de cinta adhesiva que vos aconsello vir porque son maravillosos este colectivo. Silvia Penas, poeta con varios premios de poesía. E logo só entra un momentiño e xa me marcho no Cinema Muller, creadoras, para que miredes. Aquí podemos entrar nas biografías de cada unha delas e aquí aparece, vides, por exemplo, eu que sei, pincha en cualquera. Veis? Entón entramos, temos a súa web, temos as súas obras, e a verdade é que foi un traballo que non foi nada doado. E agora vos deixo con Beli, por certo, que como non a vai presentar ninguén. Bueno, Beli, máis alado que vos coñecedes na clase, foi a miña compañeira en todo este proceso, é produtora, ademais é a primeira tese de doutoramento que fala do novo cinema galego, a fixo ela, presentou na fai pouco, e, bueno, hai un traballo, ademais, dunha web de Novo Cinema Galego moi interesante, promovido tamén por ela, a miña eterna admiración a Beli, produce películas como Arraianos, por si non sabedes, Vikiland, Jet Lag, e agora está producindo tamén con Eloi Enciso, Longa Noite. Bueno, tendes moita sorte de ter a Beli de profe, a verdade. E agora vos deixo con elas, que unha a unha Beli presentará. A saber que opina, que teñen sorte, en fin. Bueno, hola, moitas gracias a todos e a todas por estar hoxe aquí. Sodes benvidos e benvidas. Como dicía Xisela, non é moi importante tanto crear, ás veces, como tamén pensar, non? Pensar no que estamos a facer, pensar e analizar o contexto no que estamos a producir. E creo que hoxe un pouco é onde se enmarcan estas charlas, non? Estamos a facer unha película colaborativa, estamos a amosar as mulleres realizadoras que evidentemente nos gustaría que moitas de vós que estades hoxe aquí, dentro dun ano ou dentro de menos tempo, integredes parte desa web, non? Porque consideramos que é necesario, sodes moitas as que estades na escola e que se iredes vendo, non? Esperemos que cambie, que co paso de tempo moitas como que acabamos desaparecendo, non? E creo que é moi importante esta fase ou parte de visibilización. Entón, iso, pois agardamos en breve tervos tamén na web co vosso traballo e dalo a coñecer. Hoxe vamos a falar un pouco de cinema contemporáneo. Vale. Vamos a analizar un pouco o panorama do cinema contemporáneo dende unha perspectiva feminista, falar do papel da muller no cinema. Sabedes que somos moitas, pero a maior parte do tempo apenas se fala de nós. Entón, o que decidimos é que nós mesmas podemos tamén falar sobre o noso traballo e sobre tamén o traballo que fan os outros. Neste caso, pois, temos a Margarita Ledo, que é catedrática da Universidade de Santiago de Compostela, que vai nos falar de feminismo e novo cinema galego como unha das correntes de creación contemporánea máis importantes non só en Galicia, senón tamén no territorio do Estado español, como así tamén no territorio no mundo, non? Creo. Cando digo no mundo non me gusta pensar que estou mentindo ni nada. Eu sí considero que é unha vanguarda, que é un cinema
está aí, que se recoñece e que por primeira vez si podemos falar de que existimos e que se nos coñece, non? Outro día me dicían, isto é exagerado, e dices, non é exagerado. Eu xa non teño que explicar cando vou a un festival que Galicia, e creo que é moi importante analizar de onde vimos, non? Que parecemos que estamos a inventar todo, parece importante ir ás orixes, é o que vai facer Margarita. Despois estará connosco Marta Pérez, que tamén é profesora na Universidade de Santiago de Compostela, falará do papel das creadoras no novo cinema galego, porque creo que algo se bota en falta as mulleres neste movimento. Xa por último estará Mar Caldas, que é profesora da Universidade de Vigo, na Facultade de Belas Artes, e nos falará de como o cinema transita cara ao museo, como o cinema do museo, como realmente non hai espacios de exhibición, non? Fomos expulsados, como dice moitas veces Antonio Buenrichter, non? Este cinema que é expulsado das salas de cine, entón teñen que ir buscando alternativas. As alternativas son os propios museos, as filmotecas, pois se sabedes onde nos atopamos, non? No museo, estamos falando de cine, e despois tamén como centro de exhibición as propias salas, non? As queixas brancas, pasamos da sala negra ao cubo blanco e ver como se fai esa transformación dun espacio a outro. Vamos a empezar por Margarita, un pouco a dinámica vai ser unha presentación de media hora de cada un dos temas, despois haberá un coloquio a partir da ás 12:30, esperamos dar paso á película porque creemos que é moi importante que a vexades tamén, non? Esa película colaborativa e que a ver se vos interesa, porque ademais está recén creada desde das primeiras persoas que podedes ver o filme no que estivemos traballando estes meses. Sen máis, si está encendido. Gracias. Margarita. Escoitaseme, sí, agora sí, non? Bueno, grazas por organizar este encontro. E vou tratar de cinguirme ao que escribín, que estuve monte retallando para que se podan ver as mostras, que considero que é moi importante. Eu parto de unha interrogante: existen lazos invisíveis entre un acontecemento que se dá a ver co apelativo novo cinema galego e determinadas prácticas que singularizan o cinema feminista? Este é a interrogante que organiza esta achega para, de confirmarnos a analoxía, dar a pensar por que esta filiación non se verbaliza. Os indicios, a sospeita, devala da presenza incesante da autobiografía nalgúnas obras significativas do novo cinema galego, na preocupación pola fala noutras, no corpo propio do cineasta masculino, maioritariamente como materia narrativa, no xiro cara aos espazos cotiáns como da casa ou a xinea familiar, na exploración e o proceso de búsqueda como atitude artística, na apropiación e na exhibición da obra en construción. Como sabedes, estes extremos, cando a necesidade de construir un canon diferente do institucional, son os que identifican as propostas do cine que realiza o feminismo crítico para confrontar o modo de representación patriarcal e situar a linguaxe como cuestión nodal. Formalismo e ou realismo, a escrita do eu é a característica. Recuperar, resignificar e outra volta facer circular desde un compromiso compartido é a fasquía contemporánea que define o cinema feminista e os así chamados novos cinemas. Vou desenvolver unha lectura contemporánea do personal no político a través de determinadas mostras do novo cinema galego centradas no corpo e na voz, que, por certo, na longametraxe colectiva Visións, que despois mirarei por primeira vez, comprobei que aparecen estes mesmos tópicos: a memoria, os medos, a casa, o corpo, a voz. Gustaríame darlle continuidade a este ensaio precisamente coa análise deste filme colaborativo. E vou non facer esta lectura contemporánea que vos dicía para alén do xénero que acompaña a autoría das mostras, e non só porque as persoas arestora máis visibles do novo cinema galego sexan masculinas, senón porque a cerna do feminismo, que é o acceso ao desenvolvemento das nosas capacidades como persoas enteiras, non fragmentadas, trae da man para os máis, tamén para os homes, o mesmo. Vou soltar unha frase apocalíptica, pero as mulleres ao se liberaren traen canda este acto a liberación da humanidade. Non é unha exageración
pero non é o momento tampouco de entrarmos nesto. En todo caso, algo que se decía do proletariado é unha idea marxista e que, polo tanto, eu asumo como persona marxista contemporánea. Co objetivo de discernir a pegada das prácticas feministas no cinema contemporáneo pensado desde Galiza, comenzo esta intervención que titulei Feminismo e novo cinema galego cunha restra de sinais tal vez aínda non sedimentadas e, como avantei, adopto o feminismo como posición antipatriarcal para alén do xénero, como réplica ás relacións de poder e as prácticas sumisas pegadas á regra, pegadas á convención. As ancoraxes teóricas ides recoñecelas nos estudios culturais e na súa relación con outras esferas como, por exemplo, a psicoanálise, que foron deconstruindo as estrategias agochadas no modo de representar as mulleres, que foron elaborando respostas fronte do seu dominio, que foron debatindo tácticas e reactivando unha categoría velada a das mulleres como espectadoras de cinema. Segundo todas as pistas, as prácticas artísticas do feminino pasan pola autorreferencia, pola reproducción do self. Ás veces, máis que a representar, procuran índices e adoito escóllese a modalidade do real, do documental. Ou así se desprende da afirmación de Vivian Sobchak a propósito do cinema de non-ficción feito por mulleres, a non-ficción como un dos sinais de recoñecemento do novo cinema galego no traballo, na investigación de Beli Martínez, cando di o documental non é tanto unha obra como unha experiencia. Por iso, non é casual a existencia de tratados seminais sobre a autoconsciencia, por exemplo, a proposta de Julia Lissange, onde nos entrega un repertorio de figuras de estilo que sempre convido a revisitar e que agora resumo naquelas que terman da confrontación da voz co documento, a ironía e a retranca en relación cos fotos, diarios, cartas, metraxe atopado, imaxes publicadas, arquivos, relatos oficiales, e dende unha actitude de exploración, ese paso pola experiencia do cotián, da vida de a diario, para ir cara á fabulación como modo de xerar formas de pensamento nas ficcións autobiográficas, por exemplo, ou nos films conceptuais. Entramos xa no novo cinema galego a partires do que nos traslada unha das persoas que configurou a etiqueta, José Manuel Sande, en que puntúa as rupturas no modo de financiamento, no modo de produción, na narrativa e mesmo nas actitudes cara unha longa liberdade de miras que facilita a independencia ou o avance na linguaxe fílmica son o que significarían esta proposta para o cinema. E cita como exemplos reciclaxe, documental de creación, formas de cine-ensayo, diarios e exploracións autobiográficas, videocreación, vertentes experimentais, en suma, a conxunción de vanguarda e non-ficción e unha forte presencia dos dispositivos prohibidos para a posta en forma. Para alén da ruptura co modelo histórico ou, digamos, institucional da transparencia. Imos ver unha primeira mostra, se que isto arranca, supoño que sí. Beli. No. Dalle para atrás, estaba no... Petrin. Vamos ver unha primeira mostra para ir fixando estas ideas. Filmes autobiográficos, o cotián, a voz. O diario como forma, o cotián, eso que se fai para unha mesma, para non ser visto. Du är skön och ser en din man. Det kallas för nollsikt. Sorry, I don't understand. If you are at sea and you are a captain, it's non-availability. Yeah, You can see nothing. but I like it. It reminds me where I come from. E a voz do cineasta Eloi Domínguez Serén lembrame o lugar de onde veño, non? Esta paisaxe. Unha referencia ao propio corpo, cineasta, que se mete xa na película. Guerra!
Meus pais traballaron na construción por máis de 20 anos e soñaban porque fose o primeiro da familia que fose á universidade. Pero gradueime no momento errado e no lugar errado. Estamos vendo como se prepara, como se fai a película. Este é un indicio da ruptura co modelo da transparencia. E agora nos engadimos respecto a esta xuntura de vanguarda non ficción ou dos dispositivos non usuais, non convencionais de posta en forma, a tecnoloxía como sustantiva, esa tecnoloxía que moves coa man, esa tecnoloxía de proximidade, que ao igual que nas vanguardas, a posición das vanguardas sempre ten que ver con como se relacionan coas tecnoloxías, lévanos cando o termo experimental, que sabedes que cando falamos de experimental temos que pensar sempre na relación co suxeito que mira, coa espectadora, co espectador, porque unha das manifestacións é a creba, a ruptura das expectativas. E aí, cando se falan, en moitas ocasións, de cinema non narrativo, ou de ofertarlle a ese espectador, a esa espectadora, temáticas tamén que están fora das expectativas, temáticas tabú, aquelo que non se pode contar, aquelo velado. Ou, no dicir de Alberto Pagán, na presencia da materialidade desas engranaxes, de mostrar as engranaxes que fan posible a película. Vamos a unha pequena mostra de apropiación e de reutilización e resignificación de o que poderíamos denominar film de familia, ese film que se fai, en este caso, casi como unha correspondencia para non ser visto nada máis que nun entorno privado e que pasa a esfera pública. Este é Luis. Bueno, vamos a continuar porque o tempo non é moito, pero en todo caso son características todas e cada unha delas que están na orixe e emerxen en cada peza de cinema feminista. Por tanto, eu propoño, xa que logo, a Novo Cinema Galego, o mesmo xogo que fixera Godard ao respostar a aquel interrogante que se lle puxo ao cinema. Herdanza da fotografía e por 3 veces respostaba sí. Herdanza do feminismo, sí. Herdanza do feminismo, sí. Herdanza do feminismo, sí. É intencionada a ocultación desta xinea. Se as propostas do cinema feminista en contradición ou interferindo cos modelos narrativos preexistentes e a súa escrita, esa sempre exhibida escrita do eu, está polonizando aquelas obras máis representativas e coñecidas do novo cinema galego, aqueles que entraron nos circuitos máis ou menos regrados, que se poden singularizar nos festivais, os máis convencionais tipo Marsella ou Cannes, ou de novo fetío tipo Locarno, sen que apareza sequer mencionada, é un indicio o de Bandito, que o selo feminismo segue a habitar nas marxens mesmo dos sistemas que se definen con diferentes calificativos como independentes ou nunha linguaxe máis apurada como alternativos, porque non se desenvolve unha acción de recoñecemento mutuo entre o así denominado novo cinema galego e o cinema feminista, aquele que, seguindo a Teresa de Laurentiis, tivo que construir como o propio novo cinema galego outro marco de referencia que, lembramos, asenta nun concepto híbrido que emerxe desde as diferentes prácticas e discursos que se sobrepoñen. Ambos os dous
novo cinema galego, o cinema feminista, lúen nese territorio inestável da arte como tránsito polo non transitado, por aquela obra que entre mentras a construes te vai construindo, ese proceso de autorrecoñecemento, polo confronto co inexpresável, por exemplo, os malos tratos no espazo familiar, por confiar máis no que se oculta que no que se revela, pola necesidade de establecer ligames co desexo de filmar, e co feito de filmar como desexo, non só como práctica profesional. E agora, a mostra máis acabada. Espazo doméstico, actividade cotiá, memoria persoal. E dou as gracias a Sacio, porque eu non vira isto e tuvo que mandarmo aínda onte, porque lle decía, non podo falar sin ver eco. E de saber por qué. Espazo doméstico é unha mudanza dunha casa, do que fora a casa familiar, memoria persoal. Podese combinar cousas pesadas con... Meter revistas con enciclopedias para que non pese tanto. Pero que só temos estas caixas, non sei, que sei. Tampouco pesa tanto, A ver, entre dúas persoas se cabe. Pero mira, aquí hai rollos. E 5 de diciembre. a escrita como habitación propia. Es una palabra corta y muy fácil de pronunciar. Aparecen os cadernos escritos pola mai, os diarios, Nunca se lo oí decir. a mai alfabetizada en castelán, todo o entorno fala galego, era tamén alfabetizada en castelán. Ayer hablé con Josefa Carballeira y me contó que ella también escribe en papeles y que cuando haga frío y no pueda salir de casa, los pasará limpio a una libreta. Yo ya tengo muchas libretas escritas. Siempre me gustó escribir y el trato con la gente. É a voz femenina, a voz do non expresado, mesmo no espazo persoal, no espazo familiar, é esa habitación propia que se foi construindo. E así, no intre de definirmos o que de común se pode localizar nambos suxeitos, no feminismo e no novo cinema galego, aparecen, tanto nun como noutro, o persoal na obra, a narradora ou o narrador que se narra, a consciencia dos poucos medios. Martín Pauli tense referido sempre á consolidación dun grupo de autores a marxen das convencións industriais, pero tamén porque non existe estabilizado este sistema industrial, a formación transversal, usanse todos os soportes, sabedelo moi ben, vaise a todas as propostas, a todas as linguaxes, a todos os discursos, o diario e a exploración autobiográfica como central, como un dos nódulos que organizan cada unha das entradas, e tamén a xestión e a procura de novos espacios de exhibición. E agora vou adrede retomar a teoría para cara a fin ir ao encontro dun modelo posible que a quen Ialén nos representa e lle debemos outra volta ao cinema feminista. Vou ao encontro dos estudios culturais e da derradeira entrevista a Stuart Hall en setembro de 2013, na que o teórico organizador, o grande activista, fala de pensamento útil fronte do grande pensamento, por exemplo, da Escola de Frankfurt, fala da cultura como un operador que atravesa todas as disciplinas, as humanistas, as sociais e mesmo as tecnolóxicas, e que intervén nas transformacións intelectuais e éticas dun tempo determinado. Remarca a necesidade de tomar conciencia das posibilidades da acción e discúlpase mentre recoñece que non hai disculpa posible por ter botado man dun lugar común, dun estereotipo en que dixo hai ben anos, nos anos 60, que o feminismo irrumpira nos estudios culturais como unha ladroa na noite, sin ser vista. Fala ainda Stuart Hall daquel 1964, fai xa 52 anos, da crise do coñecemento convencional, tradicional, aquel que representa un mundo en desaparición, e da emerxencia das identidades, das políticas comunais e do estudo do cotián, das vidas, de quen eres e do que desexas ti, como muller con posición de clase, como cidadán dun país en concreto, facer. Non falemos en nome das mulleres, ou en nome da negritude, decía Stuart Hall, ou en nome da comunitas, senón
que falen as mulleres, falemos, fala por ti mesma. É unha das grandes aportacións ao coñecemento e a mudanza de paradigmas no modo de organizar os estudios e as metodoloxías que traen os estudos culturais. Senón falando por ti, que é o que resume o que se resume na procura do personal no político, do personal no social. Imos retomar xa que logo a esa ladroa que irrompe no medio da noite e que en pouco tempo vai trenzando unha rede, un cuarto deseo transversal, transnacional, a partir da nación e transdisciplinar, reivindicando o entrecruzamento entre académicas, activistas e profesionais e a procura de ferramentas intelectuais e coa consciencia da necesidade de facer avanzar tanto a teoría como o rigor e os matices metodolóxicos. As posicións, neste caso, orientanse cara ao discurso das relacións opresivas de xénero que, neste contexto xa, no contexto actual, o neoliberalismo radicaliza, ou cara ao sexismo, por exemplo, nos videoxogos, co corpo como indicador. Por iso, o corpo sigue a ser a peza central dos discursos desde o femenino. Do persoal ao político, e até o persoal é político, ou supoño que máis perto do Gramsci e dos cultural studies, o personal no político, quero recoller un caso que para min foi revelador e que nos engarza coa creatividade artística, a pesquisa, a conectividade de grupo e a intervención política, un pouco como se fixo tamén con este film Misións. Trátase de Ruta Remake, un proxecto que as artistas lituanas Nomenda Gediminas Urbonas comenzan en 2002 no ronxel dunha outra intervención, Transaction, que tiña analizado a noción de víctima a respecto do rol da muller no cinema e na cultura tradicional lituanas. Bueno, eu traballo sempre con culturas pequenas, non con culturas de poder, con nacións sin Estado, con cinemas de pequenas nacións, etc. Por tanto, Lituania forma parte, igual que Marta, da nosa xeografía, da nosa cartografía, igual que se está a facer das mulleres, neste caso da provincia de Pontevedra. Unha das participantes neste proxecto, a musicóloga Ruta Gostautien, propón como unha das múltiples interpretacións do concepto de víctima, atención, a ausencia da voz femenina. E desta interpretación xa é Ruta Remake que vai tentar facer da carencia virtude coa voz como corpus, tono, timbre, entonación, ritmo, precisamente na súa relación co corpo. A explicación que acompaña esta proposta intelectual e socioartística dinos que o proxecto componse, para alén de pezas de arquivo, de entrevistas a mulleres lituanas que traballan coa voz en territorios diferentes, escritoras, lingüistas, musicólogas, cantantes, activistas, co gallo de investigar a voz da muller e o papel que desempeñan na construción dun escenario de víctimas, ten como paisaxe que nos engule o mito de Narciso e da ninfa Eco. Narciso, sabedes que se mira nas augas, préndase de si propio, do canon de beleza que el propio define, e a ninfa dentro das augas fica prendada da voz masculina. A partir dese momento xa non é quen nin de desenvolver, nin polo tanto de recoñecer a súa propia voz. Por iso o eco soamente repite. Por iso as mulleres estamos condenadas a repetir e non podemos nunca contradecir o que nos di Narciso, o que nos di o poder, o que nos di o varón. E así, deste xeito tan melancólico, a ninfa Eco non poderá decir nada sobre si mesma. Ben, queda moi pouco tempo. Voume saltar todo a xeneoloxía da estudiosa Alison Butler que nos fala desta construción colaborativa no cinema feminista de audiencia, realizadoras, xornalistas, polo tanto divulgadoras, curadoras ou comisarias ou organizadoras e académicas. E querería, neste lenzo de factura inacabada, que sempre tratamos de desfacer e traer os pregues á tona, reivindicar, eso sí, a figura de John Berger, que no ano 72, por tanto, este paralelo do xénero, que no ano 72, e nunha serie para televisión, escribe Ways of Seeing, e aí dedica todo un capítulo a como se representa o corpo femenino obxecto da mirada masculina. E como se representa este corpo socialmente a través do que é quen de facer contigo ou de facer por ti o ollar masculino. Estamos
neste sentido, co sentido da vista, no mesmo que no da voz, na ausencia de poder mirar. Durante moito tempo, os voyeurs eran só masculinos. Felizmente, accedimos á categoría de voyeuresses, de mironas. É así, a representación era sempre un corpo para ser mirado, e para ser, todo o que podías facer era feito a través de o que poden facer por ti. Por tanto, por iso é moi importante estudar Hall cando dice, non, nada podemos facer polas mulleres, son elas. Fala por ti como muller, fala por ti como posición de clase, fala por ti como xoven, fala por ti, etc. Ben, conectadas pero segregadas. Remato con unha idea reactiva da cineasta, escritora e investigadora Úrsula Wiemann, que nos conduz como mulleres ao estudo do cinema e a localizar a pasaxe por determinadas prácticas e actitudes. É moi importante un traballo que se chama Xeocorpos en Tránsito, que traballa a ruta de mercancías e do capital financiero ligado á ruta da trata de mulleres. E vai, polo tanto, filmando en lugares entre fronteiras. Como se sexualiza o traballo da muller seguindo todas estas rutas. E neste percurso entrelázanse algunhas constantes que teñen que ver precisamente coas tecnoloxías do corpo. Os corpos das mulleres son detectados polas cámaras de vixiancia, registrados, redirixidos, e somente comenzamos a comprender un movimento transnacional que está sendo moi analizado, por exemplo, por Lisa Parker, que se alicerza e que ten o seu fundamento precisamente na trata e no sexo. Como tal, conectadas pero segregadas. Esa voz autoral nos fala sobre unha imaxe de mares en movimento, por exemplo, da noticia de alguén que non é, desa personaxe do común que se move nos bordes e que xurídicamente non existe. O plano non mostra, non é indicial, posee un realismo ontolóxico que o fai verdadeiro. Non podo darvos a filmación porque non a resisto, pero a presencia dese lugar que é un dos maiores cementerios de Europa é o paso do Estreito, onde as migracións do novo século tamén se debaten. Mobilidade, tecnoloxía e xénero son as súas marcas, as marcas do traballo de Úrsula Wiemann, e non solamente polo dispositivo digital que lle permite a máxima performatividade, senón pola consciencia da relación. Propoño, para concluir, quedármonos con dúas figuras insustituíbles. A voz femenina que busca as mulleres, que se dirixe a súa espectadora modelo, é o traballo as conserveiras, que per mí, Ángela Caramé estuvo moito que ver nesto, estaba ligado aos contenedores feministas. Son mulleres que non existían, levaban 40, 50 anos traballando na conserva, non estaban registradas, non tiñan dereito a nada. Hai a recuperación desta filmación que xestionan e que as vemos por primeira vez e que se dirixen por primeira vez con esta recuperación da voz feminina. Esta muller que fala directamente a cámara. Só para que vexades un momento, antes de que me corten o micrófono. Non? Ben. Entón, como se apure tanto, e se useis que ademais que Xisela é moi organizada e que mide o tempo como se mide tamén na miña cultura, na cultura campesiña, que o tempo, cada hora do día ten o seu significado e non podemos... Temos que comer á mesma hora, temos que esmoucar ou sementar na mesma estación, porque senón todo se derrama, e por iso tamén trato de asustarme. En todo caso, para além desta figura de muller xa mirando directamente a cámara, falando coa súa propia voz, sacando e desvelando, neste caso, unhas relacións de produción absolutamente ilegais, xa non imparalegais, sino absolutamente ilegais. Estamos no ano 89, non estamos nos inicios do século XX, non? Vencello a isto, e isto dáse tamén por asumirmos a necesidade de, tal como fai Teresa de Laurentiis, seguramente unha das máis importantes estudando o desenvolvemento e presente sempre do feminismo, a necesidade de situar os films nun contexto político, e cito: o que eu chamaría, di Teresa de Laurentiis, cine alternativo no cine de mulleres son
está diferenciando cine de mulleres, que pode haber tamén xéneros convencionais, se pode traballar desde os intersticios do modo de representación dominante, como preconizaba Claire Johnston, por exemplo, e como se fixo en moitas ocasións, e como fan cineastas moi coñecidas, pero esta se refire ao cine alternativo, e o que eu chamaría cine alternativo no cine de mulleres son aqueles films que entran nos problemas actuais, nos problemas reais, as cousas que están realmente en xogo a escala local, e que, aunque informadas por unha perspectiva global, non asumen nen se centran nunha audiencia universal, multinacional, senón que se dirixen a unha en particular, a través da súa historia específica de loita e de emerxencia. E eu teño para min que tamén isto pode ser unha aportación do feminismo ao novo cinema galego carente por veces desta conciencia do cinema como acto político, sendo que non teñamos conciencia non quer dizer que non nos soñamos. Esta é unha das cuestións que é o propio proceso de reflexión sobre o self, de autorrecoñecemento, de elaboración e construción da conciencia, que non é algo que se xa innato, sino que se vai construindo de acordo tamén cos seus intereses e coas túas posicións. Imos ver o fragmento, e rematamos así co fragmento e con esta obra Europlex de Úrsula Biemann, que condensa este convite que nos fai Teresa de Laurentiis xa no ano 90 nun libro que se chama Guerrilla in the Midst. Diario da Fronteira, 2. Criadas que viven en 2 lapsos de tempo. Son as mulleres marroquís que pasan a fronteira para traballar de criadas en Ceuta, no enclave español de Ceuta. Hai 2 horas de diferencia, por tanto, se moven en paralelo con 2 horas de diferencia. The 2 building areas are located in distinct time zones with a 2-hour time lag. Os 2 lugares hai 2 horas de The diferencia. commuting modes turn into permanent time travelers within the border As mulleres que fan economy. este percurso son eternas viaxeiras do tempo. Entran na zona europea, a través do cambio de fuso horario. For every Spanish woman who enters the labor market, a foreign domestic worker is brought in. Cando unha muller española ponse a traballar, colle a unha marroquina como criada. As diferencias de clase tamén, obviamente, no universo mulleres. Hasta Rajoy tiña unha, non?
The Moroccan maids raise the Spanish children and nurse the elders. This is how the global care chains are sustained. As criadas marroquinas son as que cuidan os nenos e os máis vellos, e así como pasa por todo o mundo. Estamos falando das estruturas postindustriais. The commuting moves turn into permanent time travelers. The third time becomes the mode of their cultural positionality. Iso son eternas viaxeiras no tempo, e ese tempo diferido é a súa propia identidade. Esa Europa é das velocidades. O retraso de un mundo para que o outro vaya engolindo e o vaya usando o seu servicio. Ahora vamos ao revés. Por aquí, grazas, e pola vosa paciencia e pola vosa atención tamén.